Continuamos coa penúltima das sesións do curso de toponimia e esta tarde temos a Luis Bará, que nos vai a falar de proxectos de aplicación da toponimia no patrimonio. Seguro que todos conocedes a Luis Bará, pero Luis Bará naceu en Vilaboa no ano 1965, é licenciado en Filoloxía Hispánica e Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago e exerceu a docencia dende o ano 1988 como profesor de Lingua e Literatura Galega. Publicou, xunto con Manuel Lourenzo González, catro libros de didáctica da lingua. Dende o ano 1999 estivo en situación de excedencia para desempeñar o cargo de concelleiro de Cultura en Pontevedra, etapa na que impulsou diversas iniciativas relacionadas coa recuperación da memoria histórica e a dinamización cultural do concello. No ano 2000 recibiu o premio Voces de Pontevedra no apartado de Cultura por la programación do ano Castelao. E en 2004 a Federación de Libreiros de Galicia concédelle á Consellería de Cultura de Pontevedra o premio Irmandade do Libro no apartado de institucións polo labor de fomento do libro da lectura. O mesmo departamento recibiu o Premio da Crítica de Galicia no apartado de Música pola programación do 2004 Ano da Música, centenario do disco galego 1904-2004. Entre as características da súa xestión á fronte da Concellería de Cultura nesta primeira etapa cabe destacar o carácter aberto e participativo, procurando a implicación activa da cidadanía e das entidades sociais, a elevada participación social na organización e desenvolvemento de iniciativas como o Ano da Música, o Salón do Libro Infantil e Xuvenil, a Feira Franca ou a creación da Rede de Entidades Amiguas da Lingua, Real. Son exemplos de vontade de integrar a cidadanía e o movimento asociativo de Pontevedra nun proxecto colectivo que ao longo deses 6 anos, nesta primeira etapa, acadou un nivel elevado de maduración e que afortunadamente ahora continúa nunha segunda etapa. Tivo un paréntesis non menos fructífero como director xeral de Creación e Difusión Cultural, como todos sabedes, no ano 2005 pasou a desempeñar ese cargo, co cal o noso país puxo a cultura galega no mundo, e o mundo do libro, da música, do teatro, do audiovisual, tiveron na etapa na que Luis foi director xeral de Difusión Cultural, programas e momentos moi interesantes que, por desgraza, agora desapareceron. O Salón do Libro Infantil e Xuvenil en Pontevedra é unha mostra de algún dos programas moi exitosos que Luis levou a cabo e que aínda se sigue levando a cabo, e agora nesta outra etapa sigue sendo concelleiro de área de mobilidade e patrimonio histórico. Organiza xunto coas asociacións de veciños e con todas as entidades de Pontevedra un montón de programas que nos vai explicar agora algunha cousa desas. Fixo un programa que se chamaban Camiñadas pola Historia, Camiñadas pola Historia, na que o Instituto de Estudios Miñoranos tamén participou, trouxo aos veciños de Pontevedra aquí ao Valmiñor a ver algunhas cousas que facíamos aquí en Duién. Coas asociacións de veciños de Pontevedra está facendo unha grande labor. Como temos pouco tempo, porque andamos escasiños, temos que acabar hoxe cedo, porque ás 8:30 estades todos convidados a un evento musical que tedes por aí, que temos aquí no Auditorio de Gondomar, organizado polo Instituto de Estudios Miñoranos. Vamos a dar paso xa a Luis Bará. Bueno, boa tarde. Eu como non son do Valmiñor, teño que utilizar o micro, non? Aquí teño unha voz poderosa, escóitase. Bueno, así védesme mellor, supoño, non? Bueno, non son do Valmiñor, teño que decilo. Non son especialista en toponimia. Son político, non? Como político, pois, bueno, como dixo aquí Xilberte, tive unha relación máis coa área de difusión cultural, podemos dicir, que coa área de patrimonio. Agora, recentemente, pois, teño máis responsabilidades en relación co patrimonio cultural, non? Co patrimonio histórico. Pero ben, como político, eu entendo a política como o traballo coas ideas, o traballo cos valores, ou polos valores, e o traballo tamén coas emocións, non? E tal vez esta última parte sexa a máis gratificante, a máis satisfactoria da política, non? A mí preguntábame outro día que momento destacaría da miña actividade política e, sen dúbida ningunha, pois escollería o día en que en Pontevedra se lle entregou a medalla de ouro da cidade e o título de fillo adoptivo con carácter póstumo a Alexandre Bóveda, non? Que se lle entregou á súa viúva o 11 de decembro de 1999. Falando desta mesma cuestión, moitas veces valóranse o éxito das programacións culturais por o número de participantes, non? E téndese moito a facer balances cuantitativos, é algo que critico, non? Claramente, porque ademais iso non leva a ningún lado, non? Superar récords de asistencia pois non significa nada. Non? Ademais que chega un momento en que xa non se superan récords e as programacións a veces tenden a ir en retroceso, non? A mí gustaríame, por exemplo, valorar algunhas programacións, sobre todo as que facemos dirixidas ao público máis novo, público infantil, esas programacións que se chaman dirixidas ao público familiar, que é un concepto realmente tamén un pouco equívoco, pois, por exemplo, polo número de sorrisos, non? Ou a veces polo número de babas tamén. Aquel día, o día 11 de decembro de 1999, aseguro que chorou moita xente, non? Entón, eran bágoas de orgullo e de dignidade para moitas persoas, entre elas para a viúva de Alexandre Bóveda, que estaba alí presente, non? Polo tanto, eso ten que ver un pouco coa exposición que vou facer hoxe, porque iso ten consecuencias, non, á hora de exercer ese compromiso político. E vou empezar facendo un pouco de historia con esta imaxe, que é unha imaxe coa que me gustaría de traballar, bueno, que pensásedes nela, porque imos volver falar despois dela, que pensásedes tres cousas de cando esta imaxe, aproximadamente, de onde é e que estaban facendo aquí estas persoas, que son, como se ve, todos homes, e algún cura. Bueno, algúns son coñecidos, pero bueno, despois facemos unhas preguntas a ver se vos fixades ben na foto, a ver se identificastes a alguén. Ben, a primeira reflexión que me gustaría facer é sobre o patrimonio, sobre o concepto de patrimonio, e sobre a necesidade de actualizar, revisar e poñer ao día o concepto de patrimonio, non? O concepto máis convencional de patrimonio. A primeira cuestión para mí fundamental é que non se pode facer unha división clara entre patrimonio cultural e natural, que son dúas realidades complementarias e directamente e íntimamente relacionadas. E, polo tanto, estas distincións e clasificacións eu creo que hai que superalas. E cando se fala de patrimonio cultural, necesariamente temos que remitirnos ao contexto tamén do espazo natural no que está inmerso ese patrimonio. E o patrimonio non se pode considerar só os elementos, as pezas que están nos museos e que están sacralizadas e que están case reverenciadas, non? Iso xa foi cambiando afortunadamente nas últimas décadas, grazas tamén á legislación e normativa de carácter internacional. Neste sentido, a UNESCO foi marcando un pouco un camiño, non?, que seguiron outras institucións, e hubo unha evolución positiva neste sentido. Tamén o patrimonio, desde logo, como consecuencia disto, en relación co territorio e como unha serie de recursos que teñen unha evolución no tempo. En este sentido, paréceme tamén necesario mirar o patrimonio como elementos do pasado, pero sobre todo entendelos como elementos e recursos do presente, sobre todo de cara ao futuro, e tendo en conta o papel que poden cumprir na dinamización da sociedade. Bueno, aí hai unha serie de aspectos do patrimonio, neste caso refírome ao patrimonio cultural, de, digamos, divisións ou compartimentacións. Aí aparece tamén a lingua e faise unha referencia á toponimia, despois volverei a referirme a esta cuestión. A terceira pata deste plantexamento, que me parece fundamental e que ten moita relación coa anterior, é a relación do patrimonio coa sociedade. É fundamental que a sociedade participe na recuperación, na conservación Na protección e na dinamización e no uso do patrimonio, senón non ten sentido actuar nel, en que podemos restaurar e inventariar e clasificar 100 castros ou 20 xacementos, pero se non hai unha participación da sociedade en todo ese proceso, pois non serve para nada, serve para pouco, serve para algo, porque é mellor iso que non ter nada feito, pero en todo caso é só unha parte do proceso, non? É fundamental para min traballar o concepto de educación patrimonial que está sendo defendido nos últimos tempos desde o ámbito institucional, universitario, e tamén desde o ámbito da dinamización sociocultural, é entender o patrimonio como unha ferramenta para o desenvolvemento local e tamén para o uso e disfrute da cidadanía. Son dous aspectos fundamentais tamén. Ben, voume referir tamén brevemente ás distincións que se fan dentro do patrimonio cultural entre patrimonio material e inmaterial. Ben, aí hai unha clasificación que, bueno, xa é moi coñecida e non me vou parar nela. Voume referir un pouco máis ao patrimonio inmaterial porque estamos de acordo en que é o patrimonio máis esquecido, non? máis maltratado, incluso que moitas veces nin siquiera se considera patrimonio, como é o caso da propia toponimia, non? Polo tanto, eu creo que é onde hai que facer máis esforzos neste momento é concentrar todas as enerxías na súa promoción, protección, defensa e salvagarda. Neste sentido, bueno, faise aí unha referencia ás decisións promovidas pola UNESCO en relación con esta materia, que foron fundamentalmente impulsadas desde o Quebec, desde Francia, tamén algúns países sudamericanos son pioneiros e líderes, podemos decir, neste traballo, non? Aí faise unha definición, aparece unha definición desta convención da UNESCO do que se debe entender por patrimonio inmaterial, unha definición que en todo caso non é moi clara, e despois están todos estes mecanismos que foi establecendo a UNESCO para a promoción e a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial, as listas do patrimonio cultural inmaterial, todos os mestres, os tesouros vivos, as linguas en perigo de extinción e todas estas cuestións que, bueno, poderíamos tocar, pero non ven moi a conto hoxe. En Galiza, no ámbito do patrimonio inmaterial, tendo en conta que desde a Consellería de Cultura non había ningún tipo de atención nin na estrutura administrativa nin nos programas de traballo a esta cuestión, optamos por unha alternativa no momento en que estaba, pues, todo aquel proceso da candidatura das tradicións galego-portuguesas, tradicións orais galego-portuguesas para ser declaradas patrimonio oral e inmaterial, obras mestras do patrimonio oral e inmaterial da UNESCO, que foi un proceso fallido, non? Por unha serie de razóns que podría explicar aquí, pero non vou pararme niso, non? En todo caso, optamos por unha decisión, que en parte tamén foi unha decisión polo menos non totalmente satisfactoria, que foi encargarlle á universidade un traballo mediante un convenio coas tres universidades, pero dirixida pola Universidade de Vigo, para o proxecto Ronsel, que foi a denominación que se lle dou a un plan de salvagarda e posta en valor do patrimonio cultural inmaterial de Galiza. Iso fíxose, curiosamente, contradictoriamente, desde a Dirección Xeral de Difusión Cultural e non desde a Dirección Xeral de Patrimonio, porque teño que dicilo que hai unha refracción, podemos dicir, por parte dos arqueólogos e tamén en xeral das estruturas administrativas da Dirección Xeral de Patrimonio de calquera signo, incluído o signo do meu signo, non? Do BNG naquel momento, a tratar esta cuestión como algo, digamos, con entidade suficiente, non? En fin, que se optou por esta solución intermedia que quedou a medio camiño, como outros moitos proxectos. En todo caso, se fixo un traballo que está aí e que está publicado, ese plan, un documento que é accesible na rede, por se a alguén interesa, e que marca eses cinco ámbitos de traballo, que son os que establece por outra parte a UNESCO nos seus documentos de referencia, non? Aquí non aparece expresamente tampouco a toponimia como unha parte do patrimonio oral e inmaterial, aínda que se podría entender como parte de algún destes apartados que están aquí. En todo caso, como conclusión desta parte al respecto da legislación nesta materia, podemos decir que hai unha clarísima xerarquización no patrimonio, hai unha absoluta primacía da arqueoloxía e da arquitectura. Iso non quere dicir que a arqueoloxía e a arquitectura estean ben tratadas pola administración, eses ámbitos, eses bens, e hai unha completa subordinación do que se pode chamar patrimonio etnográfico ou que outros autores prefiren chamar etnolóxico ou antropolóxico incluso, non? En este sentido, se alguén interesa esta materia, recomendaría un artigo de Marc Llinares. Que é unha crítica á Lei do Patrimonio Cultural de Galiza neste aspecto, non? Titúlase, está en castelán, "O patrimonio etnográfico inmaterial na Lei do Patrimonio de Galicia, algunhas notas críticas". Non? Fai aí unha análise moi pormenorizada do tratamento de minusvaloración e discriminatorio que podemos decir que ten esta materia. En xeral, podemos falar dunha ausencia do inmaterial en xeral na legislación e nos sucesivos decretos que desenvolven a legislación e, por suposto, a exclusión absoluta da toponimia dentro do ámbito do patrimonio cultural, patrimonio histórico. Polo tanto, como conclusión, poderíamos resumir todo isto na necesidade de actualizar, de poñer ao día a legislación de toda a normativa existente e a necesidade, por tanto, de incluir o patrimonio inmaterial, expresamente a toponimia, como un subsistema da lingua que ten unhas características, bueno, que xa vos foron contando aquí, que polo tanto precisa dese recoñecemento xurídico e tamén nas políticas que faga a administración en xeral. Ben, hai algúns exemplos de outras legislacións, aquí poño o caso canario, pero hai en España, por suposto no mundo, no Brasil, en outros países, exemplos, eu creo que moi positivos, que se poderían tomar como referencia. O caso do Brasil é especialmente, eu creo que destacado. En todo caso, na legislación de Canarias, que é un pouco posterior á galega, hai un recoñecemento expreso, noutras tamén, no ámbito estatal, da toponimia, aí mesturada un pouco coa guía de rúas, non? Fala de tradicional. En todo caso, hai por lo menos unha mención, un recoñecemento que é insuficiente, pero é un paso, polo menos, interesante nesta materia, non? E agora pasaríamos a unha segunda parte da exposición, que é a explicación dun proxecto que estamos desenvolvendo en Pontevedra, no Concello, desde a área de Patrimonio Histórico, arredor do patrimonio nunha parroquia pontevedresa. Escollemos unha parroquia, concretamente a parroquia de Salcedo, primeiro por delimitar un ámbito abarcable, non? Territorial e patrimonial abarcable, unha parroquia moi próxima ao casco urbano, pero case totalmente rural, cunha dinámica social moi interesante e, desde logo, cun conxunto de recursos patrimoniais, tanto culturais como naturais, pois excelente, non? E, polo tanto, estamos traballando neste proceso, insisto no de proceso, porque tamén conveñía, cando utilicemos a terminoloxía, a mí polo menos gústame insistir nestas cuestións, porque, bueno, poderíamos falar do secuestro, non? E da perversión, e da linguaxe, non? Nos últimos tempos, e do abuso, da prostitución, non sei como chamarlle, das palabras e da semántica das palabras. Eu creo que falaba alguén de crear unha especie de hospital, algo así, de restauración semántica das palabras, de todas estas palabras que están, non sei. Ocúrreseme, por exemplo, a palabra sustentable, non? Ou mesmo a palabra democracia, non? Que está tan prostituída, non? E tan maltratada que habería que poñer, eu creo que habría que retirar do uso algunhas palabras, restauralas e darlle o sentido pleno que deben ter, e despois que algunhas persoas as puidesen utilizar. Bueno, se agora están falando da transparencia, pois habría que aplicalo tamén a este tipo de palabras. Ben, en todo caso, Salcedo ten outro elemento a maiores único, que non ten ningunha parroquia galega, que é este. É este. De ningunha parroquia galega dixo isto Castelao, nin siquiera dunha parroquia do Valmiñor. Bueno, non sei se me estarei metendo en zonas perigosas, pero bueno. Ben, o meu Pontevedra, que é unha especie de testamento emocional, sentimental de Castelao, que dirixe ao centro pontevedrés de Buenos Aires, cando chega alí, onde di expresamente que el quere volver a Pontevedra, ser enterrado en Pontevedra, e fala dun lugar especial nesta parroquia pontevedresa que está por detrás da igrexa de Salcedo, nun lugar que hoxe descubrimos que é un castro, non? E alí enriba desas pedras, dese valado, ten unha visión absolutamente maravillosa dun territorio que agora está invadido por unha aberrante instalación fabril que todos coñecedes, non? E que algún día sairá de aí, en todo caso. Ben, os obxectivos do proceso, non? Primeiro, decía antes o de proxectos e procesos. Un proxecto É algo que serve para cambiar as cousas, non? É dicir, se fai un proxecto de restauración dun edificio, pois cambiamos o edificio. Un proceso é algo que serve para transformar a realidade, para transformar a realidade no plano material e no plano tamén espiritual, no plano social, non? Entón, neste sentido, eu prefiro falar de procesos e entendo que se debe traballar máis en procesos que en proxectos, non? Aínda que os proxectos tamén poden ser de utilidade necesarios. En todo caso, un proceso precisa como un elemento ingrediente fundamental a participación e a dinamización social arredor desa temática, non? Neste caso, a historia e o patrimonio dunha parroquia pontevedresa. Pensamos tamén que ao abarcar un territorio delimitado e concreto, como pode ser unha parroquia, pois podemos tamén traballar de alguna maneira en desenvolver unha experiencia que poida servir de referencia, porque existen outras experiencias deste ámbito parroquial e municipal, pero pensamos que aquí estamos dándolle unha amplitude que, en principio, eu non coñezo que se lle dese noutros lugares, non? Terceiro lugar, considerar o patrimonio nesta dimensión extensa, non? Ademais do que aparece aí tamén bueno, pode facer referencia á paisaxe, aos elementos naturais. E un último elemento destes obxectivos xerais é este cambio na concepción do patrimonio e da relación da comunidade co patrimonio, non? Que deixe de verse como algo vello, antigo, que non ten importancia, que non ten interese, que realmente a comunidade se comprometa o máis posible na súa defensa, promoción e protección, e que pense que é algo útil, e rendíbel, e que pode ter retornos positivos para eles, non? Aparte do propio disfrute deses elementos. Neste sentido, acórdome un comentario que escoitei alí no Pindo, que están alí traballando neste proxecto, que vos animo tamén a sumarvos a él, se non estades, do Declaración do Monte Pindo, que é un espacio excepcional, creo que comparable coa Serra da Groba, por lo menos, non? Non sei. Que é un espacio excepcional que están promovendo alí unha serie de colectivos a súa declaración como parque natural, efectivamente. Hai unha manifestación o día 14 para defender esa iniciativa pasa que como vemos pois o 14 en Pontevedra temos outra cousa. Nos invitamos a ir, non? Ben, no, decía que unha vez que tivemos alí unha reunión por ese proxecto, decían alí unhas persoas do lugar, eses non teñen que facer, non? Eses non teñen que facer. Os que estaban alí reunidos, éramos 50 ou 60 persoas, algunhas de alí, outras de fora eses non vas alí a eses non teñen que facer, non? Entón, iso está instalado na sociedade, que traballar arredor do patrimonio, dos bens culturais, dos bens naturais é algo ocioso e que non serve para nada e todas esas cousas. Entón, isto debe ser un eixo, creo que, vertebrador de todo o traballo, non? Ben, en canto a obxectivos concretos, non? O primeiro, fundamental, é crear identidade, non? Crear identidade. Identidade local, identidade parroquial, identidade nacional, non? Porque o patrimonio é un elemento fundamental, lutado pola lingua, como dixo Castelao, da identidade colectiva, da identidade nacional galega, non? E se falamos de toponimia, pois tamén temos un elemento aí definitorio, non? Da nosa identidade cultural. Construir comunidade, isto é fundamental e vai na liña do que dixen antes, polo tanto, potenciar as relacións sociais, non? A política, polo menos así entendemos en Pontevedra, ten que ser unha ferramenta para construir comunidade, para crear cohesión social, para vertebrar, para relacionar, para convivir, non? Por iso, por exemplo, fomos tan agresivos na defensa dos espazos públicos, que ao final ten que ver co patrimonio, porque é o patrimonio colectivo, son os bens públicos, non? Cando expulsamos, por decir así, os coches do centro histórico e das zonas máis próximas, estamos defendendo o espazo público, que ten que ser un espazo de relación, de convivencia, para crear tamén cohesión social, relacións sociais, e que ademais eses espazos públicos sexan de todos e non dunha minoría, non? Iso conecta co concepto de equidade, que é outro dos principios fundamentais, non?, deste traballo no ámbito social. A equidade non consiste en gobernar para todos, igual para todos, non? A equidade consiste, ás veces, en tomar decisións que perxudican a algúns, non? Para favorecer a maioría. Polo tanto, iso de gobernar igual para todos non é un obxectivo entendo eu democrático, no sentido pleno da palabra, porque ás veces hai que romper, tronzar privilexios que teñen unhas minorías, e por iso hubo sectores en Pontevedra que fixeron manifestacións contra a peonalización, contra a conversión do espazo de convivencia en espazo público nun espacio privatizado, non?, polos intereses de algún. Eu teño unha teoría ao respecto, penso incluso que había sectores que querían monopolizar ese espazo, non?, que lles parecía mal que outras persoas dos barrios ou das parroquias que fixesen uso dese espacio, que as rúas históricas de Pontevedra estivesen ocupadas pola xente, non? Porque lles parecía. Hai 100 anos, ou 50 anos, ou 70 anos, en Pontevedra, nos paseos andaban por un lado os señoritos e por outro lado a xente humilde, non? Algúns parece que aínda teñen esa mentalidade na cabeza. E con isto ten que ver, bueno, eu falei de fraternidade, non? De fraternidade. Por qué? Porque, igual que decía antes o dos sorrisos, se un proxecto consegue que haxa máis fraternidade entre unha comunidade, por exemplo, nunha parroquia, pois eu creo que ese é un obxectivo fundamental, non? Porque hai moita xente que está vivindo alí e fáltanlle lugares de relación, lugares de reunión, lugares de convivencia polos cambios sociais, socioeconómicos dos últimos tempos. Polo tanto, na medida en que se potencian eses lugares, eses espazos, esas dinámicas, pois estamos creando fraternidade, non? Nese sentido. Citouse antes un dos programas, dos proxectos ou dos procesos máis característicos da Pontevedra no ámbito sociocultural, non?, dos últimos tempos, a Feira Franca. É a terra da fraternidade, poderíamos decir, non? Porque alí relaciónase, convive, disfruta, vive no centro histórico, come no centro histórico, xoga no centro histórico, as persoas maiores, os nenos, os medianos, todo o mundo disfruta dese espacio, non? Recupera. E despois, lóxicamente, a felicidade, non? O sea, tenemos pensar como facer felices as persoas cando elaboramos un proxecto, non? E eu estou convencido de que se agora, por exemplo, en Salcedo, que dicía que era unha parroquia moi dinámica, hai pois 20, 30, 10, 15 ou 50 persoas que están os domingos pola mañá indo a limpar muiños e que son felices, non? Porque despois toman unhas empanadas, toman uns viños, tal. Iso é felicidade, non? Entón, eu creo que hai aí uns materiais nos proxectos e nos procesos de traballo sobre político, non? E cultural que hai que ter en conta, non? Que máis iso. E ademais, que isto é algo tamén que lles pode ser útil aos veciños e ás veciñas da parroquia, crear unha imaxe positiva dese lugar, desa comunidade, non? A través destes proxectos. Neste sentido, por exemplo, hai unha parroquia de Ferrol que ten un proxecto moi interesante que se chama Proxecto Esmelle, que é unha iniciativa dunha asociación de veciños que están restaurando patrimonio, están facendo actividades de dinamización, están na parroquia outras entidades están facendo actividades de promoción turística, deportivas, etcétera, non? Curiosamente vi unha felicitación de Nadal e era unha frase que falaba sobre a felicidade, non? Sobre como se consegue a felicidade non por golpes de fortuna, senón por eses momentos concretos que vivimos cada día, e que poden estar alrededor dunha festa, dun elemento do patrimonio, dun espazo público, etc., non? E por último, xerar desenvolvemento, desenvolvemento económico, desenvolvemento social, iniciativa económica, emprego, todos estes elementos tamén os temos que poñer na balanza dos procesos de dinamización do patrimonio. Bueno, realmente, eu creo que o elemento máis complexo deste proceso é intentar implicar a iniciativa privada e a sociedade na propia xestión dos elementos, non?, cos que imos traballar, non? Estamos, precisamente, para nós iso é un aspecto fundamental, non? Non só restaurar, sinalizar, poñer en valor, como se di, todos esos elementos, senón como implicamos a eses colectivos que son dinámicos e que están preocupados, por menos os seus grupos dirixentes, nese programa de traballo. Non? Ben, o proxecto Salcedo Patrimonio nos próximos anos ten estas liñas de traballo, e, bueno, algunha outra máis, pero estas podemos dicir que son as máis salientables, despois falarei de algunha. A creación dun parque ecolóxico, arqueolóxico e etnográfico, a recollida, non?, e a divulgación de toda a toponimia da parroquia, a memoria oral, o patrimonio de tradición oral, a intervención, unha intervención patrimonial no Castro das Croas, un arquivo fotográfico, unha memoria visual da parroquia, un catálogo virtual, un audiovisual, un programa sobre saberes e sabores da parroquia de Salcedo e unha xeira do patrimonio que vai ter lugar en abril do 2012. As que están nesa cor marrón, castaño, son iniciativas que están en marcha neste ano, que se van poñer en marcha neste ano, 2012. Bueno, estas son algunhas das características do proceso, non? Hai un proceso participativo a través de reunións dun consello asesor do patrimonio histórico que creamos en Pontevedra, no que están representantes de distintos ámbitos, e a través dun consello de participación social que hai en todas as parroquias do concello, non? Na que están todas as entidades, todas as asociacións, non? Ben, todos estes aspectos que xa citei antes e que xa non vale a pena parar neles, eu vou comentar brevemente algunha das iniciativas, non? Unha delas, precisamente na que participa cun papel fundamental o Instituto de Estudos Miñoranos, é unha intervención patrimonial no Castro das Croas, que realmente ten unha parte centrada no propio castro, e no patrimonio material e digamos, no ámbito arqueolóxico, pero queremos tamén que teña unha parte complementaria desta, que é un estudo histórico, xeográfico, antropolóxico da área de influencia do castro. Polo tanto, as historias contadas pola xente que se relacionou con ese lugar e que aínda están vivas, non? A tradición oral relacionada co lugar, e un traballo que lle queremos encargar a un experto nesta materia, como Buenaventura Aparicio, que ten moitísimas publicacións sobre estas cuestións, e a propia recollida toponímica a través do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra, que é o que está traballando nesta materia, e que, por certo, leva xa moitos anos traballando arredor da toponimia, non? Recordo que no ano 2005 fíxose un primeiro seminario sobre a toponimia como patrimonio cultural, 2005 en Pontevedra, por parte do Departamento de Normalización Lingüística do Concello, impartido na súa totalidade por Gonzalo Navaza. No 2007 fíxose un sobre claves da onomástica galega, no 2011 fíxose outro sobre a aplicación da toponimia no ámbito educativo, e agora estamos nestas xornadas que felizmente foron organizadas conxuntamente por os concellos de Pontevedra e Vigo, co apoio da universidade, sobre todo co Ourense. Ourense, perdón. E o impulso fundamental do Instituto de Estudos Miñoranos, que eu creo que lle hai que rendir un grande homenaxe por facer todo o que fai, non? E recordo ademais que estivemos aquí hai cousa de ano e medio, ou cando foi? Máis, 2 anos. máis. 2 anos, nunha reunión que tiña que ver coa desaparición do proxecto Toponimia de Galicia, non? Precisamente. Aquí o Xosé Lois e outros compañeiros do Instituto de Estudios Miñoranos, bueno, intentábanos convencer de que, dado que estaba pasando isto, que os concellos tiñamos que tomar iniciativa, cousa que non é normal, que sexan os concellos que tiñan que facer isto, porque o ten que facer a administración autonómica, porque se non pasa o que pasa, non? Que despois Bueno, en fin, non me vou deter nesta cuestión, pero sí recordar que se está traballando no ámbito da toponimia. Outro dos programas deste proceso é unha xeira do patrimonio rural que vai ter lugar o sábado 21 de abril do 2012 en Salcedo, e que, curiosamente, no traballo de investigación sobre este programa descubrimos, con estas cuestións así, estas casualidades, descubrimos que, bueno, as xeiras, bueno, iban a meter cos miñoranos, pero non. Bueno, ia decir que non a inventaron os miñoranos, non? Aínda que somos que as fan mellor, non? Sin discusión. Non estamos de copiando. As xeiras, polo menos así que se coñece, inventaron os seminarios dos galegos, non? E despois copiáronas os grupos Ultreia. Os grupos Ultreia, que creou Álvaro das Casas en Noia e que tiveron un éxito fulgurante, que foron controvertidos, despois tiveron aí un enfrentamento co Partido Galeguista, porque, bueno, tiñan unha orientación que non todo o mundo convencía, e ao final o Partido Galeguista, dirixido por Alexandre Bóveda, decidiron crear a Federación de Mocedades Galeguistas, as Mocedades Galeguistas. Bueno, unha das críticas que se lle facía aos Ultreia era unha certa orientación militarista, e incluso na simbología sabedes que utilizaban Risquel, que tiña as súas similitudes con outro símbolo de infausta memoria. Non eran, bueno, eran unha organización que traballaba no coñecemento do país, valoraba tamén o exercicio físico e todas estas cuestións de inspiración alemana. Ben, a primeira xeira dos Ultreia foi hai exactamente 80 anos na Misión Biolóxica de Galicia en Salcedo, Pontevedra. A Misión Biolóxica de Galicia que se traslada a Santiago no ano 27, que se pon en marcha no 28 en Salcedo, dirixida por Cruz Gallástegui Unamuno, que é un dos elementos centrais deste proxecto precisamente. Alí van os grupos Ultreia na súa primeira xeira na Semana Santa de 1932. Hai exactamente do 21 ao 27 de marzo, hai 80 anos, non? Entón é unha maneira tamén de recordar esa xeira, non? Esas xornadas, esas convivencias que fixeron alí durante unha semana presidindo a misión biolóxica. Ben, hai unha serie de actividades aí e despois o programa principal é do... Bueno, poño isto aquí por se alguén quere asistir, desde logo estades invitados, non? Empezando polo día 7, que hai unha actividade ben interesante. Ben, seguimos. Este parque ecolóxico e etnoarqueolóxico do Val de Tomeza Salcedo ten unha serie de elementos, non? Que o queren, é un itinerario polo patrimonio cultural e natural da parroquia, cun proceso tamén de divulgación e de dinamización, e que ten unha parte fundamental precisamente no compromiso cidadano, no compromiso social. Aí tedes unha foto desas persoas que están enriba desa ponte do río dos Gafos, que son a Asociación Vai polo Río. A Asociación Vai polo Río leva 6 ou 7 ou 8 anos traballando na defensa do río dos Gafos, na limpeza, na conservación, na divulgación, na organización de programas escolares, na restauración de patrimonio, na realización de publicacións, entre elas este libro, interesantísimo libro, que se titula Inmateriais do río dos Gafos, que inclúe, pois, a recollida de tradicións, de lendas, de ritos, de cantigas, de refráns, de toponimia tamén, non? E que habría que complementar en todo caso con outro do patrimonio material, pero como eles entenden, ou o autor entendía que ese xa está máis valorado e máis visible, pois fixeron este traballo sobre esta parte do patrimonio, non? O inmaterial. E unha das xoias que ten este libro é un poema de Xoán Manuel Pintos, o autor, escritor pontevedrés, escritor, xurista, abogado, xuiz, é un dos grandes impulsores do rexurdimento literario galego, que publicou o primeiro libro en galego do Rexurdimento, a Gaita Gallega, e que ten moitísima obra inédita, entre eles un poema longuísimo que aparece aquí recollido en parte, que se desenvolve no río dos Gafos, e que conta, bueno, aparecen aí un sinfín de personaxes e de lugares, nomes de lugares, e tamén, temos aquí un pequeno accidente, e tamén Vai polo río. Como siga así, vai polo río. Ben, digo que nunha parte do poema, que se desenvolve nun muiño, ao lado do río, aparecen máis de 100 nomes de alcumes, de personaxes, homes e mulleres que participan nunha festa, nunha folía que ten lugar nese muiño, non? E, polo tanto, podría ser tamén un elemento a recuperar á hora de dinamizar ese espazo. Ahora comprou o Concello unha serie de muiños alí, polas dificultades económicas está un pouco paralizado o proxecto de restauración, pero no futuro o ideal sería que se restaurasen estes muiños na parte urbana do río, xa no medio da cidade. Unha parte está soterrado, outra parte está descuberta, e na tramo, no treito da desembocadura apareceron por desgraza os peiraos, que dá o nome da rúa da Ribeira dos Peiraos, pero desapareceron os peiraos, pero sí que os muiños se conservan. Ben, Vai polos ríos son esta xente que está aí e que son a alma deste proceso de recuperación do río dos Gafos e de outros espazos, o Val de Tomeza, que forma parte deste... Por suposto, temos patrimonio arqueolóxico, estacións de arte rupestre, un castro que é este que citei antes, que se pasa por aí a vía romana 19, apareceron 4 miliarios nun tramo de 2 quilómetros, non, desa vía, desde a Ponte do Couto, na entrada da cidade ata o límite prácticamente da parroquia do Concello de Pontevedra, Salcedo con Vilaboa. Estamos traballando, unha das iniciativas desta xeira é un arquivo da imaxe, recolléronse pouco máis dun mes por parte dos colectivos, das asociacións, máis de 300 fotografías históricas e séguese nese proceso, non? Bueno, temos a sorte de ter alí a principal institución científica galega, histórica, non? Que é a Misión Biolóxica de Galicia, que vos recomendo que visitedes, se tendes ocasión, e se non vinde o día 21, que aí imos visitar. Entre os elementos que temos aí este magnífico hórreo, que se vos fixades foi elevado, foi trasladado e elevado, parece ser, puxéronlle esas pezas para que fose máis alto, cousa un pouco extraña. Bueno, por suposto, hai un conxunto de muiños, hai un solte no todo o río que baixa polo val de Salcedo, hacia o río dos Gafos, que chaman río do Batán, bueno, ten outros nomes como todos os ríos, non? En este caso tamén Habría que decir que rompe un pouco ese criterio de univocidade que teñen os topónimos. No caso dos hidrónimos, a maior parte dos ríos, todos os ríos teñen distintos nomes ao longo do seu cauce. O que pasa é que se fixou, por unha serie de cuestións, entre elas a cartografía, fixouse como dominante un, pero neste propio traballo do río dos Gafos, o río en 9 km ten 20 ou 20 e tantos nomes, algúns moi, moi actuais, moi modernos, pois o río do Reformatorio, o río da Estación Vella, o río da Estación, na parte urbana sobre todo, non? Casi ninguén lle chama río dos Gafos, curiosamente. Bueno, chámaselle por esa oficialización que se fixo dos hidrónimos, non? Pero non por... Esta asociación Vai polo Río fixo unha actividade verdadeiramente bonita. Fan, por exemplo, tamén un grupo que se chama os Chisos, que traballan con eles, fan xornadas sobre o toque de campás, de campaneiros, non? E fixeron a recreación, construcción dunha, bueno, que se chaman metocas ou metoucos, medas, non? Distintos nomes segundo os lugares. Os deste lado aí son auténticos. Este foi un día que fixeron unha xornada de construcción, de que se gravou nun vídeo, nun documental. De novo Castelao, que debuxou prácticamente todos os cruceiros de Pontevedra, entre eles varios de Salcedo, por lo tanto é outro ingrediente para unha futura ruta Castelao que queren facer na parroquia, nunha zona da parroquia, por suposto, todo ese patrimonio inmaterial que tendes aí mencionado, non? Ben, é un proceso que está en marcha, eu vou rematando xa, que está en marcha, está comezando, está nacendo, e esperemos que co tempo vaya medrando, vaya incorporando outros contidos e vaya axustando algúns problemas ou algúns elementos así que poden ser, bueno, faltos de suficiente definición, non? Bueno, esta imaxe debe ser peor que a anterior, pero aí aparecen os nomes dos... Bueno, os de atrás son, a maior parte son alumnos, non? Son alumnos de Pontevedra, a maioría. Esta imaxe é do ano... De que ano credes que pode ser? É da época da República, non? Do ano 34. Estaban facendo o que eles chamaban os membros do Seminario de Estudos Galegos, porque están aí, son membros do Seminario de Estudos Galegos, o que chamaban excursións científicas de estudo, as xeiras do Seminario de Estudos Galegos, que deron lugar a algunhas publicacións moi relevantes para a historia do noso país, non? Como o propio seminario, que eu creo que é unha das grandes institucións de Galiza, non? E que xa ten os seus recoñecementos, pero debería ter máis, sobre todo a súa historia dramática de desaparición e de aniquilación, non? Hai que ter en conta que 77 membros do Seminario de Estudos Galegos, 77, foron fusilados ou foron desterrados ou foron enviados ao exilio. Curiosamente, esta foto é de 1934 e hai dous membros do Seminario de Estudos Galegos que podían haber estado aquí, que estaban un desterrado en Badajoz e outro desterrado en Cádiz. En ese momento, no 34, hubo unha represión foi un pouco máis tarde o desterro, non? Pero nese momento non desterraron a moita xente. Non castigaron co desterro a moita xente. Bueno, naquela metían na cadea a xente por ideas políticas, ou desterraban, non? Desterraron, por exemplo, a Alexandre Bóveda e a Castelao, que non foi casualidade, non? Que desterraran, que mandasen para ese exilio a Castelao e Alexandre Bóveda. Ben, aquí está no centro unha persoa ao lado de Vicente Risco, unha compañía non moi recomendable, pero bueno, ten os seus méritos Vicente Risco, non sei, ten moitos méritos, efectivamente, desde o punto de vista intelectual, ten moitos méritos. Para min a persoa fundamental nese momento a nivel intelectual para explicar que nacese o Seminario de Estudos Galegos foi unha persoa que morreu moi nova, desgrazadamente, que era profesor de filosofía no Instituto de Pontevedra e que foi o que meteu nesta movida a moitos dos protagonistas do seminario, non? Que era Antonio Losada Diéguez. Antonio Losada Diéguez. Moitos alumnos del foron protagonistas deste... Bueno, a verdade é que moitos deles tiveron unha orientación política tamén despois contradictoria. Ben, a persoa que está no medio, este home que realmente foi con traxe de faena, porque algúns aquí ian... Bueno, Antonio Iglesias Vilarelle ia moi elegante para unha xeira así de traballo, de excursión científica de estudo, é Bibiano Fernández Osorio Tafall. Bibiano Fernández Osorio Tafall. Bueno, é unha desgracia para este país, posiblemente, que as persoas que fan o ensino medio, o ensino, o bacharelato, os que a facemos, porque eu tamén fixen o bacharelato e non ninguén me dixo que Bibiano Sueiro Tafall fora o primeiro alcalde democrático de Pontevedra, fora un biólogo relevantísimo, destacadísimo, que foi tamén un dos impulsores da misión biolóxica de Galicia, fora un dos máis altos cargos da ONU e da FAO, concretamente, o máximo responsable da FAO, un diplomático dunha trayectoria brillantísima, porque tivo que marchar tamén por exilio, foi un dos membros do seminario que tiveron que marchar, foi o xefe, comisario xeral do Exército da República, nun determinado momento na Guerra Civil, e foi un dos protagonistas desta xeira, desta excursión científica de estudo no Deza. Realmente as excursións no Deza fixéronse ao longo de varios anos, íase publicar o traballo no ano 36, pero quedou sin publicar. E esta xeira ten outra característica ademais, que foi obxecto dunha gravación cinematográfica por parte dunha produtora pontevedresa que se chamaba Folk, que fixo tamén un documental que non se coñece, que se perdeu porque foi asaltado. Esta produtora foi creada por os irmáns Barreiro, Enrique e Ramón Barreiro, que eran fotógrafos e cineastas, e fixeron unha gravación desta xeira, que se perdeu tamén, loxicamente, non? Por lo tanto, foi unha experiencia, eu creo que única e que deberíase enmarcar, non? Como un proceso que desgraciadamente se truncou no 36 e teríamos que ser capaces de imaginar o que sería o noso país se todo isto tivese continuidade neste momento. O que estaba facendo este grupo de persoas que era absolutamente punteiro en Europa en materia de investigación cultural, patrimonial e científica, porque ademais tiñan o Seminario de Estudos Galegos, que conseguiu reunir algo moi chamativo tamén, conseguiu reunir a tres xeracións, non? Nese proxecto, a xeración de Castelao, das Irmandades da Fala, a xeración dos novos, a xeración do 36, participaron as tres xeracións nese programa, pois foi realmente algo grandioso que fixeron, non? Ben, aí está tamén Cuevillas, está Vicente Risco, está Iglesias Vilarell, está Sebastián González García Paz, está Xaquín Lorenzo, está Xesús Carro. Xesús Carro é un dos curas que aparece aí, o máis novo. E este home, que foi despois franquista, convencido, cando desapareceu non, cando eliminaron os seminarios dos galegos, expoliaron todo o seu arquivo, a súa biblioteca, o seu propúxolle ao réxime que creasen o Instituto de Estudios del Noroeste de España. Bueno, despois creouse outra cousa, tamén un sucedáneo, pero bueno, desa historia xa non falaremos. Ben, por que cito o Seminario de Estudos Galegos? Pois porque, froito do traballo do Seminario de Estudos Galegos, fixéronse traballos únicos, xa digo, nese momento en Europa, de absoluta novidade e modernidade, non? O grupo ourensán do seminario, non? Que era o máis volcado na etnografía, Xaquín Lourenzo, Cuevillas, propio Risco, fixeron traballos excepcionais, non? Entre eles, este que aparece aquí citado, non sei se se ve un pouco así en liñas xerais, este é o índice do libro, que se titula Parroquia de Velle, Parroquia de Velle, Santa María ou Santa Mariña de Velle, ao lado de Ourense, non? Fixeron outros traballos sobre Caldo de Randín, sobre Castro Calderas, tamén Vicente Risco. Pois ben, se vos fixades o índice de materias deste traballo, que fixeron López Cuevillas e Xaquín Lourenzo, é a terra, situación, límites e releve, a vexetación, as vías de comunicación, os lugares, toponimia, polo tanto, a xente, a historia, a vida material, a vida social, a vida espiritual. Un concepto de historia e de patrimonio absolutamente actual e que conecta co que dixen ao principio, de ver o territorio como un conxunto e ver os bens histórico, patrimoniais, culturais, materiais e inmateriais como unha totalidade inseparable, non? E por iso é fundamental agora que cando plantexemos proxectos, como citei antes o do Castro das Crobas, que contemplemos os inmateriais, ou cando fagamos un proxecto que temos pensado facer en Pontevedra sobre as pontes, por exemplo, contemplemos os inmateriais, os camiños históricos, non? E xa remato, neste libro de Parroquia de Santa María Santa Marta de Velle, como vedes, chegaron a facer isto. Chegaron a facer estes, bueno, pois aquí Lourenzo, Cuevillas, estes planos con a localización exacta. de cada un dos lugares. Creo que esta definición, esta escala non a teñen os que fan agora, que facían no proxecto Toponimia de Galicia, non? Ben, aí apareceu un lugar de Casixova, o lugar do campo, o lugar da cima do lugar, a calle grande, o fondo do lugar, a calle pequena, a Moreira, as vías de comunicación, desde aí non o vedes, non? O campo, a calle grande, os pendellos, o fondo do lugar, a calle pequena, a cima do lugar, a ermida. Isto foi o labor que fixo, impresionante, excepcional, o Seminario de Estudos Galegos, que desapareceu tráxicamente, como foi unha grande perda para Galiza, e que demostra que este país nos anos 30 estaba á cabeza de Europa nesta materia e que, polo tanto, este é un motivo máis, non huese suficientes para poñer todo o empeño institucional e social no traballo arredor da toponimia e da dinamización do patrimonio. Moitas grazas. Hai tempo para algunha pregunta ou xa? Sí. Ah. Se tedes algunha pregunta, 5 minutiños. Nadie pregunta nada. Eu quería lle dicir a Luis que o da xira non o inventamos o Luien, pero sabemos de quen o copiamos. No, ademais que eu teño que dicir que é un... Bueno, non o dixen antes suficientemente, pero creo que está claro, non? Que a mí parece admirable. Eu creo que se tivésemos que decir unha institución en Galiza que ten máis semellanzas co Seminario de Estudos Galegos na súa propia filosofía, composición e actividade, coas diferenzas no tempo, por suposto, é o Instituto de Estudos Miñoranos. Por lo tanto, toda a miña admiración para... Pero que non nos Pero que non nos fusilen. Acaba de dicir que se acaba fusilando. O director nada máis. Bueno, vos cortado os dedos, eh. Bueno. Os que vamos a... Bueno, combativo sempre. Vamos coñecer.